Está claro que todas las razas rematan en Galicia, ¿por qué será? O boi Hereford. Hereford, ai, ai, ai. O boi Hereford procede dunha raza de gando vacún originaria do oeste de Inglaterra, concretamente do condado de Herefordshire, onde se desenvolveu a finais do século XVIII. Nos seus inicios, pois foron criados como animais de traballo, eran bois para tiro, e hoxe en día críanse para a produción dunha carne de gran calidade. Como esta carne? Unha carne de gran sabor, xugosa e un marmoreado axeitado, unha boa infiltración de grasa, queremos dicir. De carácter, son bois dóciles, resistentes e de fácil manexo. De feito, son moi utilizados en concursos de doma. O seu corpo, como vemos, é roxizo marrón, a súa pelaxe, e teñen a cara, os pezuños e esa liña do ventre de cor branca. Hainos con cornos curvos e hainos tamén de variedade mocha, este que está aquí, sen eles, que non teñen cornos. Ademais, son lonxevos e produtivos durante moitos anos. Pero hai que ter en conta un detalle: o ter a cabeza e os xeonllos tan grandes, os seus partos poden non ser de todo doados, xa que os tenreiros nacen con moi bo peso. Os Hereford teñen presenza en máis de 50 países e, aínda que non é unha raza autóctona nosa, estáse a dar en Galicia, porque se adapta a calquera clima sen problema. De feito, en Carral, aí no Montexalo, están máis que felices e a compañeira Fátima Mella non quiso perdelo, alá foi comprobalo. Estades vendo esta raza de bois Hereford que ven da lado arriba das terras inglesas e estamos na única explotación en España, como ben dicimos, aquí na Granxa Camposa. Que tal, Alfonso? Ben, bons días. Que tal? Bueno, estamos nos dous e tamén está Platero, que quere salir na televisión. Sí. Bueno, falamos desta raza. Como é que tedes bois Hereford únicos en España? Pois nós empezamos con estes animales, o meu abuelo, nos anos 70, e despois, ao largo dos anos, pois fomos... eu son a terceira generación, os tuvo o meu pai e posteriormente eu. Tiñades moitos máis, non? Agora estes tres, un pouco para manter a explotación, como é? Sí, hasta o ano pasado había entre nais e becerros sobre 180 animales, e, bueno, por motivo do tema do parque e todo eso, pois, desde o ano pasado solo conservamos estes 3 exemplares. Con vistas a volver a recuperar outra vez Sí, os exemplares. cando acabe todo isto. Pois, claro, queremos saber un poquinho desta raza, porque tan poucos hai en España, pero é unha raza que paga a pena, Sí. non é así? É unha raza de actitud cárnica, que principalmente a característica máis esencial é a infiltración que ten. Ten unha grasa moi infiltrada, o que fai que sea unha carne dunha categoría superior, con moito entreveteado, o sea, unha carne moi Moi rica, non? rica, sí. E danse ben aquí en Galicia, polo que vemos están Sí, como queren. o clima, digamos, o tema do frío non é algo que lles afecte, de feito é unha das únicas razas que escarban na neve para pacer, están acostumbrados a sitios moito máis fríos que este, e daquela é un ganado que se dá moi ben na alta montaña. Noutro momento se trouxo, sobre todo para zonas de Muras, zonas altas, onde, bueno, é un ganado que non ten ningún tipo de problema. Pois a ver se segue a recuperar aquí en Galicia, non? Sí, sí. Bueno, pois graciñas por atendernos, Alfonso. Quedamos aquí, despedimos con Platero, que é Sí. mansiño, mansiño. De todo, como un can. Veña, graciñas, Alfonso. Adeus, compañeros, fixen un amigo. Hola.